Ola, xentiña da boa! Hoxe, bueno, raro que cociñemos un polvo en esta cheboa, Levamos uns cuantos, Receitas de polvo xa levamos uns cuantas. Mirade, isto é o que máis me gusta. Isto é o que máis me gusta. Bueno, xa teño polvo cocido, porque dice, vou dar o coñazo xa, tanto cocer polvo, xa teño cocido e xa está. 4 cousiñas, Allo porro, que non falte. Cebola, un aniquiño de queixo, unha pataquiña, perixel, allo. Isto é unha allada, está ben? Que teño, sabedes que sempre digo, hai que ter un biberón con unha alladiña e despois un pouquiño, que imos a facer tamén, de allo e perixel, con unha guindilla, imos facer tamén outra, unha picada. Sinxelo, pataca e polvo, nada máis. Pois nada, hai que ir a pescar, hai que ir a por eles, a ver en que covacha anda o Rafa Durán buscando o polvo. Despois vos conto de cando era cativo como andaba eu os polvos. Cando era niño, meu pai non me deixaba, claro, tiña antes de que sei, ia tener 8 anos, 9 anos, unha cousa así. E non me deixaba andar ni con anzois ni nada, non tiña sentido, aparecía con un atravesado enseguida. Despois vos conto. É moi bonito, estas historias. Ora non, ora contan historias de un con outro dicindo ti con Lara Croft, hasta onde chegaches? Ou con Pokémon, non sei que. Antes marcábamos aí o xeito de cada un de cantos polvos era, de cantos kilos era o teu polvo. De 7 kilos, pesquei un de 7 e medio. Bueno, hai que darse, de algo hai que falar. Gran Rafa Durán. Por que mares andas mergullado hoxe, compañeiro? Ola, Xoanqui, amigo. Oído no Vicedo, chef, na costa de Lugo. Porque se queres polvo, eu vouche levar un polvo que quita o sentido. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Por certo, sabes que esta fin de semana tiven churrasco coa familia. E a verdade é que foi unha brasa. Preséntovos a Diego, que é patrón maior da cofraría daqui do Vicedo, en Lugo. Como estás, Diego? Mas... Graciñas polo teu tempo. Xoanqui mandoume que lle levara polvo. Eu sei que aquí tedes un polvo de categoría, sí ou non? Correcto. Por que tan bo o polvo que extraedes aquí do mar Cantábrico? Home, supoño que pola alimentación que ten, que come bastante marisco, crustáceo e desto. O sea que... Como é a extracción? Que o facedes con nasa? Con nasa. Con nasa. Sí. E como é o proceso? A que hora ides pola mañá? Pois salimos pola mañá cedo, ás 6 ou 7 da mañá, e normalmente a mediodía ou por aí estamos en terra outra vez. Vale, deixades as nasas un tempo e despois volvedes, non? Isto para que eu sei, non? Porque son de Bayona, son de Porto de Mar, pero aí que non o sabe. Deixámolas dun día para outro, levantámolas, encarnámolas, sacamos ese trae pulpo e volvémolas a tirar. Vale. Xa quedan dun día para outro. Perfecto. Que época do ano se extrae o pulpo? Pois aquí normalmente empezamos sobre o mes de outubro hasta a veda, sobre maio ou por aí. Vale. O sea que é bastante larga. Entón, estamos en temporada agora mesmo. Sí. E temos vos polvos, non? Correcto, iso todo o ano. E o cociñeiro, iso todo o ano, non? Pero hai unha época do ano na que concretamos, en que meses? De outubro a abril, maio, máis ou menos 2 meses da R, que é de outubro a abril. Igual que o marisco? Sí. Vale. Hai algunha medida que debamos saber os consumidores respecto ao polvo? De quilo para baixo non se pode consumir. O que nós chamábamos nas Rías Baixas a rilla. Non sei se aquí se chama así, a rilla, o polviño pequeno. No. Que iso antes comíase fritido, pero agora non se pode, No. Así que moito ollo. De quilo para baixo, nada. Como che gusta a ti comer polvo? Pois, a ver, eu de calquera maneira me gusta, pero miña mãe dalle un toque aí de fritidillo e a verdade que está moi bon. Hai as nais. Como se chama a tua nai? María Armonía. María Armonía, que che mandamos un bico e que a ver se convidas a comer algún día. E a ti gustache entón como fai tua nai? Home, son as experimentadas. Crees que aprenderemos algo entón hoxe con Xoanqui? Espero que sí. Xoanqui, valeche o produto ou non? Claro que vale, por suposto. Pois aí cho mandamos nunha caixinha, se pode ser, porque senón vamos a deixar o coche perdido. Graciñas, Diego, estaremos atentos e sobre todo, gracias por atendernos, vale? Gracias a vos.
Moitas grazas, compañeiros. Por aí vai o xollo. Imos frixir o polvo, claro que sí. Xa o fixemos á prancha, marcando ben marcadiño. Fixemos o truco de non botarlle absolutamente nada de aceite á prancha para buscar o caramelo, os azúcares eses e despois desglasar. Fixemos o truco de embadurnar en allo e perexilo o polvo e despois marcar á prancha, pero hoxe imos a frixilo. A base vai a ser de pataca. Na miña casa, eu teño que contar que xa o fixemos, en esta chegou, o polvo en caldeirada. Era unha religión facela. Si lembro esta receita é porque me sinto moi orgulloso, síntome moi orgulloso dela. Aparte que é unha receita con un polvo, máis 2 kilos de patacas, das de comer para 10 persoas, non? Non ten outro xeito de que facer unha caldeirada. O único truco que lle poñía ao meu pai, que era o artista, o que facía esa caldeirada con esa pataca cocida en auga de polvo, con esa allada e con esa cebola, que era o que levaba, non levaba absolutamente nada máis. O único truco, o único chisco, a chispa da receita era botarlle un pouquiño así de viño branco seco, sabedes? Dese que temos na casa e tal, ese era o truco. E subía a caldeirada, para aí arriba. Eu botaba ao polvo en caldeirada e botáballe tamén ao arroz. Cando facía o polvo con arroz, tamén un chisquiño botáballe. Despois, ao longo da miña vida, fun comer a varios restaurantes e descubrí un par deles donde efectivamente, mira o toque que ten. É dicir, non era del solamente, ese toque de botarlle o viño branco seco, probade, unha vez e despois xa me diredes. Bueno, aquí estou enrollando moitísimo. Ben, o polvo temos cocido, existe. Eu teño a lei dos 45 minutos e sempre me foi mallao. 45 minutos, que quero decir? Auga fervendo, collemos, metémolo o polvo 3 veces, eso sí, se non veñen as meigas, poden facer falcatruadas por aí. 3 veces, auga fervendo ben, se o polvo é pequeno, son uns 30 minutos e 15 minutos de repouso na auga apagada. Se é un pouquiño máis grande, 35 minutos. Se é un pouquiño máis grande, 40 minutos. Pero é importante, sobre todo, que este algún tempo, mínimo 5 minutos, na propia auga de cocción, con ela apagada e reposando. Entón, sempre salou ben. A non ser que sea un polvo de 8 kilos ou de 9 kilos, que xa non os hai que darlle un pouquiño máis de tempo, nada? E, se temos algunha dúbida, escarbadentes ou un espeto, e polo raxo, por aquí pola parte gorda, e cando lle metemos, e sabemos exactamente como temos. Se o temos duriño, non o temos duriño, tal, non ten ningunha cinta, non ten máis. Veña, comezamos a traballar. Para hacer a crema, unha cremiña, que imos a facer isto non, a crema de pataca. Vou traer para aquí as pataquiñas. Isto vai ser para un platado. O ánaco de queixo que vai quedar para o final, o sea, vou non deixar aí porque eso é todo o final, nada. Aquí teño a tarteira para cocer a pataca e botamos o fondiño de aceite de oliva. A raíz, agora vese moito esta receita, non invento nada, sobre o polvo, sobre unha crema de pataca. Vese tamén sobre escuma de pataca, pero o xeito, por aí, todas son iguales. Aquí o único que non vou facer, ao mellor que outras levan é engadir un pouquiño de manteiga. Eu vou usar o aceite de oliva de toda a vida. Moitas veces quero minimizar os ingredientes, quero que se vexa que non é complicado facer de comer tendo 4 cousiñas. Non fai falta moito máis. O 9, aí, prendemos. Ben, e o primeiro que imos a facer é rustir esta cebola. Esta é o porro. Vale, o ollo porro é bon. Penso que ca mitade chéganos. Aí e aí. Ben picadiño, Aí, aí e aí. Quieto, quieto, quieto. Casamos e adiante. Sempre botamos primeiro a cebola. O allo porro tende a queimarse. Vale? Entón sempre primeiro a ceboliña.
Interesa así que este moi... Bueno, que este moi picadiño. Que solte ben todos os arumes. Vale, se vos fixades... non estou botando nin pemento, nin cenoria, nin nada, non? Sí que imos alteralo, a cor, imos alterala porque imos a botarlle auga de cocción do polvo. Pero se vos fixades, os ingredientes son prácticamente iguais cunha bichisua. O que non vai a levar é o que se fai na bichisua, na crema de allo porro. Baixamos un pouco, aí. E o caldo. O caldo non o vai levar de polo, evidentemente. Vale, que si o levaría e sería incluso un ingrediente indispensable para facer unha bichisua ou unha crema de allo porro. Baixo porque non queremos torrar, queremos que abrande, que quede todo ben brandiño. E para iso axudamos cun chisco de sal para que deshidrate e váyase facendo por aí a ceboliña. Moi ben, allo porro que teño xa, mirad aquí, cortadiño. Adentro. Limpamos a táboa e o coitelo. Ben. E agora, esta tapa fora, polo de agora. Pelamos a pataca. Dice, bueno, lógico, o que últimamente, a pataca así con pela está se poñendo moi de moda. De feito, en alta cociña xa non, xa quedou un pouquiño, pero tamén cómese as pelas. Hola, que tal, Isa? A que andas? Home, hoxe traeche uns limonciños do meu limoeiro. Mira pa aí, que bonitos. Estes... De verdad que te agradezco tanto. Van caros, Caros? Pero estes son do limoeiro. Bueno, estes collunos un pouco axiado. Estes daqui, pero... Valen moito, filla. Valen moito, home. Isto fajas o que fajas con isto non fallas. Pois sí, Oiches? claro. E ademais, así, a receita leva o meu toque. O de limón? Que che parece? O toque da veciña. O toque da veciña. Algo que che fai falta para isto? Pa pulpo? No, hoxe non vou usalo. Non vou usalo para esta receita, pero que eu non hai día que non tome con limón. De feito... Pois deixos aí. Sabes que fago moito? Ai, este polvo está mirando para min, Ai, que pinta. Oi, eu este ano comín moito, Como espaguetis, comesti, non é? E vai o raxo para dentro, Tal cual, comí moito polvo, sí, señor. Gústame moito, é a prancha, como xeres ti algunha vez tamén. Sí. Gústame moito, Pois hoxe xa verás, fritido vai estar espectacular. Fritido? Sí, o vai polvo fritido? Fritido, sí. E é moito contigo. Sí, fritido. E de feito, ainda non o fixemos aquí, Pero... Pero fritido en aceite como unha pataca? En aceite como unha pataca, non vai haber tanto aceite, pero vai se friir e vai quedar por fora un poquinho crocante. De feito... A prancha sí, que xa o fixeches algunha vez. Efectivamente. E fritido rebozado. Ai, que cousa rica. Non, Sí, e o fritido polvo fajo rebozado. a feira, xa che dixen, bueno, e agora a prancha tamén. E agora a Está prancha. moi bo, Despois de cocido, hai uns toques douradiño, buf. Bueno, pois eu, sí. este, porque non é dos grandes de todo, pero os grandes de todo, os que son vos, non, de 4 kilos ou unha cousa así, eu o que fajo, os raxos, corto os raxos, liscos, e despois en ovo e pan relado, e meto na tixola. Cousa rica. Pois teño que probar, Home, a ver que tes non vas aquí. a probar. Que Dalle se unha oye. voltiña, xa que Aí estás está, aí. vouche dar unha voltiña. E daquela que Eso. vas facer patacas fritas con pulpo fritido? No, Tamén? as patacas imos fritilas e imos a cocelas aí. Con todo eso, vamos a darlle moito sabor á pataca. Imos a facer unha crema de pataca, Unha sabes? cremiña... Bueno, pois mira pa aí. Sí. Aí quería che preguntar, oiches, A ver. vamos a ver, porque mira, aquí hai outro debate tamén. Tamén? Ou, bueno, eu teño dudas sempre. ver, contame. Porque falo con miña nai e digo eu, a ver, como é a crema de pataca e como é o puré. Porque ela dime, se a crema é que leva lácteos, Isa, e dixo eu, a ver, vamos, é o puré Mira como non. sabe a tua nai. Ves como Xa, sabe a pero tua nai? mira, pero que o apuré poñolle un pouquiño de manteiga ou un pouquiño de leite ás veces. Que tamén é un lácteo. Como hoxe tamén. E daquela como diferenciamos? Cal é a diferencia dunha crema de pataca Mira. ou un puré de pataca?
A diferencia é na textura. A crema vai quedar moitísimo máis licuado. De feito, Ai, a crema queda máis líquida. claro, de feito, moitas veces, cando queremos facer o puré de pataca, o que facemos ni siquiera pelamos a pataca para que non colla moita auga. Sabes? Ai, bueno, plena sempre. Sempre. Sí. Bueno, a ver, podemos facelo igual, pero moitas veces, en moitos Sí. cociñeiros, aquí o temos feito e tal, para que quede o máis seca posible. Vale, E despois vale. queremos incorporar o sabor co líquido, entonces humedecemos nosotros co líquido que quedamos. Neste caso, como o líquido é o caldo de cocción, Ai, é do ese, polvo, do polvo, este, claro, vai quedar impregnada, vai se cocer na agua do polvo. Vale, pero ti vas facer crema. Vou facer Daquela é vai máis quedar líquida. moito máis líquida, sí. É a crema, eso con que comemos ca culler. Porque se é máis Correcto, líquido... verás, claro. Claro, porque o puré é o que che digo, eu fago yo a nena, pero fago espesiño, a come co tenedor. Claro. Co garfo aí, non? Claro. Pois isto con unha culler e xa verás o rico que vai a quedar. Moi ben, moi ben. Bueno, pois ves, esa Vale. era unha dúda que tiñamos aí. Bueno, a miña nai máis eu falando, dicíame ela, no, crema bueno, lácteos, pero ao final é que aí está, o lácteo levan os dous. Efectivamente, é como a diferencia entre unha sopa de verduras e unha crema de verduras. A sopa de verduras non leva un lácteo. A crema sí. Cantas veces ao final facemos a sopa de verduras e depois dicimos vamos relarle un poquinho de queixo. Sí, E hai xente incluso que lle bota os queixiños, eses, non sabes? Sí, é facela máis cremosa. E facela máis cremosa. Acabas de falalo. E é verdade, é verdade. Mira, Cremosa de crema, cremosa. tal cual, oiches. Claro. Bueno, pois aí che deixo os limonciños, Oxe, porteime ben, oiches, traes a cesta... Xa veis, aí, o limón, sí. Por se precisas. Sí, Dixen, gastaches cartos a mazo atrás, sí. Non, pero se queres facer un gin tónica, e xa che presta. A mí, mira, o limón, de verdad. Eu collo a xarra, agora en inverno non tanto, pero no brao, collo unha xarra destas grandes e tal, e collo 4 ou 5 limóns, exprimo aí, meto xeo, un pouquiño de mel, é o que bebo. É refresca Todo moito, día, sí. paca. Eu estes días dame a vida telo limoeiro, dixo de verdade. Porque, entendes, eu sempre padezo Ai, daqui. para Jorxa. E dame a vida. Claro, Bueno, ahora píllate. Déixote. Veciño, Vale, veña, vou Isa. Oi, un biquiño. Veña, chao. Chao. Tremenda, Isa. Moi ben. Bueno, xa teño un bo recendo aquí, Pementa non pode faltar. Igual que nosotros digo, a ver, o páxaro este que é un flipao da pementa. É ben certo. Pois a pementa hasta co colacao. Pero hoxe non, hoxe falle falta. Sube moito sabor, Lembro a primeira vez que fun a pescar os polvos. Fun co velliño. Íbamos nunha chalana, playa de Centroña, chamábase a chalana. Unha chalana de 3,5 metros, cun foraborda de 3 cabalos, un britis, destos que non levan. E íbamos os polvos con eso e con remos, ganábamos os remos. Me acordo que meu pai tiña un reloxo e me dicía, contame, hai que ter cuidado cos polvos e tal, cando hai esos polvos non podes levar o reloxo. Dice, por qué? Claro, estou falando, cuidado, nos anos 70, non? Onde os reloxos digitais, aquilo, pillaban, todos os reloxos eran de agullas. El me decía que se o polvo era bon e tiñas o reloxo posto, unha das ventosas, o polvo cando agarras polo pescozo, o que fai é os tentáculos envolven o brazo, é a forma de defender, e quedache a boca, á vista. Bueno, pois eses tentáculos, cando agarran, se un deles colleche a esfera do reloxo, dice que pode chegar a quitar as agullas. Non sei se é certo ou non, pero que levanta as agullas do reloxo, que pode fastidiar un reloxo, da potencia da absorción que ten. De feito, eu cando os collía, tiña todo o brazo cheo, que quedaba cheo de chupós, de batón, un cativiño, non tiña a pel que ten unha persona maior, non? Era cativo de todo. Ai, que lembranzas, e agora con Pokémon andan, me ca na Mariluz. Non vou dicir nada máis, máis que me ca na Mariluz. Vale, vedes como temos isto, verdad? A pementa, que moito falaba, e agora esquéceme. Aí vai. E a uviña do polvo. Eso é. Vale. Non nos fai falta moita, vale? Pouquiña. Aquí temos que medir. Se botamos moita, despois temos que escoar moito.
pero é mellor que se concentre todo o sabor así. Nesto vaise cocer esta pataca. Despois, unha vez que este cocida, é cando podemos triturar o mellor polo pasador de puré. Non sabedes o arrecendo que hai ahora mesmo aquí, porque, bueno, si o sabedes. Eu creo que todos os galegos comemos polvo, así que xa sabedes o que hai aquí. Deixo a man por se me fai falta para despois. Que máis podo seguir adiantando? Ben, isto que vai para máis tarde, para o empratado, e vamos a facer aquí algo que tamén fajo na casa e que o teño sempre, estou cansado de facelo. De feito xa, merquei un triturador específico xa para facer isto. Aquí váleme con isto. 2, 3 dentes de allo, porque así váleme para máis veces. Sabedes o que vou facer? Eso sí, vou a tapar, porque senón evapora moita auga. Non lle vou botar máis. Senón evapora moita auga e mellor queda moito de seco, pode pegar. E así, o propio vapor non deixa que escape a auga, vale? Ven para aquí. Alliños. Ben. Vale. E pelamos os allos. Non nos vai facer falta todo, o que vamos a preparar aquí. Pero o vou facer co brazo. Se queremos facer a cantidade xusta, cun dente de allo e un pouquinho de perexil, xa o facemos, sen ningún problema. Ahora, se queremos preparar, porque isto vale para isto, vale para despois para un bistec, para unha costeleta, vale. Pois entón o que temos que facer é botar un pouquinho máis, para que despois as cuchillas aí do brazo batedor agarren e leven todo. Moi ben. Cortamos así un pouquiño para axudarlle. Para que non teña que traballar tanto as cuchillas. Sempre é importante, axudar un pouco, senón van a quedar uns anacos máis gordos que outros, e despois para cortar eses anacos gordos seguimos triturando e o resto queda moi machucado. En cambio así, pois vai moito mellor. Un anaco de chile. Tamén vou a cortar un pouco para axudar. 6, 5. Mirade como está fervendo, é moi interesante que vexades isto. Moi interesante que vexades a cantidade de auga que hai. Digo moi en serio, Pareceme tan interesante a auga do polvo como o polvo en sí. Claro, algún dirá, bueno, pois queda a auga que eu quedo pouco co polvo. Entendédese, non? O que quero decir, verdad? Ben. E agora, o perixel, que lembrade sempre, lavamos no momento que entra na casa. Así o temos despois lavadiño e non a pelmaza cando teñamos que triturar. Para conservalo, este xa o vedes así, puxos en 15 minutos que leva, puxos así, pero o perexil, auga. Que moitas veces aí na neveira que non sei que tal, non. Collemos o perexil nun lugar fresco, na bodega ou así, como un florero igual. Vas cambiando a auga cada 2 días e dura moitísimo. A min dura polo menos unha semana, Pero fresco, fresco. Vale, e vale. Moi ben. Fora e fora. Picamos aquí un pouco. E trituramos. Vale. Vale. Aí vai. Listo. Sen máis. Perfecto. Perfecto, Abeixeiras, claro que sí. Veño un cunquiño para presentar isto. Culler.
Aí está. E agora, iso, se lle botamos aceite, xa queda así. O que pasa é que nosotros o que vamos a facer é frixir o polvo noutro aceite, nun aceite sin nada. E isto ao final. Pensade que o allo, despois cando facemos, non podemos pasarlos. Se non pasa o que pasa, raxos do polvo, déxame unha tixola que sexa esta. Ben, chisco de aceite. Vou non facer despois. O primeiro que vou facer é rematar de cocer. Bueno, chisco de aceite, o suficiente para frixir. Vamos ver como vai esta pataca. Ainda lle queda un pouquiño. Vamos a esperar. Cando teñamos a pataca frixida, embarcamos co polvo. O único que temos que facer aquí agora é pasar polo pasador de puré e nada máis. Vemos agora no chisco deste ollo. Ata agora. Teño os raxos cortadiños. O aceite no seu punto. E para dentro con el, sen medo. Mirade, teño... Porque isto salta. Entón teño aquí a tapa. O que non podemos facer é tapada de todo, vale? Así o xustiño para que non salte para nós. Que salte para a cámara. E xa está. E listo. E aí, que se vaya fritindo. O teño no número 7, non hasta o 9. No número 7. Ben, pasei a patata cocida, o que fixemos agora, para aquí. Ahora aquí. Si chega a ser puré, e si facemos isto, vai quedar un chicle. Vai quedar un chicle feito. Pero ao ter tanta auga, podemos traballar con ele. E agora, o que imos a facer, para darlle rock and roll aquí, é redar este queixo. Non moito, Non queremos apagar, pero sí que vai dar un toquiño, Un queixiño, un pouquiño de nata, vale? Así, nada máis. Non lle vou botar nada máis. Vale, e vale. E listo para comer. Que ben ule, non os podedes imaginar o ben que ule. Tedes que facelo, Por favor, pensade na bichisua, pensade o que irades, pero eso tedes que facelo. O digo porque a receita é prácticamente igual, pero cambiamos o caldo. Nada máis. Ben, isto vai para un pratado, isto podemos deixalo xa para fora, e o único que me queda agora é rematar de facer este polviño frito. No momento que lle damos a volta, vedes o aspecto como cambiou. No momento que lle damos a volta vai estar 2 minutiños máis. E agora, neses 2 minutos, é onde lle botamos toda esta allada. Remexemos. Un minuto, empratamos e listo para comer. Vémonos aí, na esquinilla da mesa. Outro xeito máis de facer un polvo. Cocemos o polvo e reservamos a auga. Nunha tarteira rustrimos en que tomen cor as patacas, a cebola e o allo porro. Salpementamos e cubrimos ca auga de cocción do polvo. Cocemos ata que a pataca estea brandilla e trituramos. Engadimos queixo relado, mesturamos ben e reservamos. Nunha tixola con aceite de oliva friximos os rachos do polvo. 30 segundos antes de que estean feitos, incorporamos o allo e o perexil. Empratamos co fondo da crema de pataca, os rachos de polvo fritido, unhas pingas de allada, sal e listo para comer. E falta do polvo as areiñas de sal que botamos agora así por fora e queda un pratazo. Mira,
O polvo o sabedes cocer, vale? A plancha. Así frito está espectacular. Lembrade que o único truco é botarlle ese allo con perixel e tal, se o queredes facer, porque despois a allada que fixemos ao final, que lle botamos por aquí, vai dar moito, moito sabor. Bueno, o que comentaba antes, botar ao final da fritura, que ese allo non colla a cor, vale? No momento de 30 segundos, fora. E despois, a auga do polvo. Non a tiredes, facedes esta cremiña de pataca porque vades calo dente e ademais vos digo unha cousa, igual que a caldeirada moitas veces unha tallada por dúas patacas, comes o dobre de pataca que outra tallada de peixe, do sabor que colle. Neste caso exactamente igual, está moi rica esta pataquiña así, facedeme caso. Nada, cun polvo ao fin do fundo. Un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao.